O delegado da Xunta na Coruña e o seu equipo de xefes territoriais mantiveron un encontro de traballo en Ribeira para trasladar ao territorio unha xornada monográfica dedicada a esta comarca. Ao seu remate, Ovidio Rodeiro destacou a aposta da Xunta polo Barbanza cun investimento de máis de 62 millóns de euros nos principais programas e actuacións de 2018 e 2019. O delegado territorial da Coruña, Ovidio Rodeiro, e o seu equipo de xefes territoriais da Xunta de Galicia na provincia mantiveron esta mañá un encontro de traballo no Centro de Interpretación do Ecosistema Litoral de Galicia, en Ribeira. O motivo do encontro, segundo apuntou o representante do Goberno autonómico, foi trasladar ao territorio o seu traballo e dedicar a esta comarca unha xornada monográfica para analizar o que se fixo, o que están a facer e o que van a facer na área do Barbanza. Ovidio Rodeiro informou que nos principais programas, axudas e inversións no Barbanza, a Xunta leva investidos máis de 62 millóns de euros, 57 millóns en 2018 e case 5 no que levamos de 2019. Unha das prioridades para o goberno galego é a mellora de infraestruturas, coa finalidade de mellorar a calidade de vida dos veciños e facilitar o desenvolvemento económico. Con respecto a este asunto, destacou que o investimento en saneamento na comarca do Barbanza é de 10 millóns de euros, entre obras realizadas en 2018 e comprometidas para 2019. Ademais, recalcou que o total de investimentos nas obras máis importantes postas en marcha en 2018 e previstas para 2019 superan os 12 millóns de euros. E anunciou con respecto a unha das inversións máis agardadas que se vai levar a cabo, a variante de Ribeira, que a Xunta de Galicia xa conta cunha proposta de trazado, que unha vez constituída a nova corporación este sábado, a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade reunirase co Concello para presentarlle esa proposta e sometela á súa consideración en busca do consenso. Bueno, pues a partir de aí, unha vez que esté totalmente cerrado coa administración local e tramitados pues, todos os permisos correspondientes para a execución de obra, pues hai que sacar a licitación pública dese contrato e a execución. Por lo tanto, bueno, pues o horizonte, efectivamente, unha obra desta envergadura, estamos falando pues a obra máis importante que se vaya a facer por parte desta Consellería neste Concello concretamente, pois evidentemente unha gran obra pois sempre supón unha tramitación administrativa que é a que lle dá garantías tamén pois a hora da súa execución. O que se pretende buscar pois ese consenso coa administración local, e a administración local evidentemente pois escoitando tamén pois os colectivos tamén pois do propio Concello. Outro dos temas importantes analizados no encontro foron as obras previstas nos centros educativos da comarca. A Consellería de Educación levará a cabo actuacións en 17 colexios, nos que investirá máis de 1 millón de euros. A inversión máis importante da comarca será o proxecto de mellora da eficiencia enerxética do CEI Felipe de Castro en Noia, cun orzamento de 677.000 euros. Con respecto a servizos sociais, o delegado territorial puxo en valor o importante esforzo que dende a Xunta de Galicia se está facendo para atender as necesidades de quen máis o precisa. Como exemplo, destacou que na comarca se incrementou no último ano un 32% o número de horas de axuda a domicilio e un 29% o importe trimestral das achegas. No servizo de axuda no fogar pasamos de maio do ano 18 a maio do ano 19 un incremento do 32% do número de horas de atención no servizo de axuda no fogar. Iso supón un 29% máis de fondos destinados a este servicio, e na renta de inserción social, que é para apoiar pois aquelas familias que non teñen ningún ingreso, que teñen dificultades para chegar a fin de mes, pois tamén hai que destacar que houve un incremento dun 10% das persoas beneficiarias da Risga, que supón un 11,19% máis no importe mensual. Decir que estos datos se concretan que estamos atendendo pois unha media de 88 personas cada mes da renta de inserción social. Esta renta pasou de 450 euros a 550, se ven incrementar a renta de inserción social de Galicia, quedando neste momento en 550 euros ao mes. Por lo tanto, atendemos nesta comarca un total de 88 personas coa renta de inserción social de Galicia, e estamos apoiando
a través do Servicio de Axuda no Fogar a un total de 615 personas en toda a comarca a través dos concellos e solo estes dos programas supón 3,2 millóns de euros ao ano de investimento público. Nesta área, neste momento, se están a dar cobertura a 98 persoas que cobran risga, cun importe mensual de máis de 41.000 euros, e a Consellería de Política Social aporta 9,70 euros por hora para axudar a máis de 600 persoas, con custe trimestral de 760.000 euros. En relación coa Consellería de Economía e Emprego, o Vídeo Rodeiro apuntou que o plan de axudas para os parques empresariais deixará este ano no Barbanza 306.000 euros para obras nos polígonos de Boiro, Noia e Ribeira. E lembrou que as achegas da Xunta para contratar Aprol Rural e Risgas permite que este ano se incorporen aos concellos desta área 28 persoas, grazas a unha partida de 347.000 euros. No Concello, 4 obras importantes no Concello de Boiro, Noia e Ribeira, que son todos os proxectos que foron presentados a convocatoria de parques industriais, en donde o que se está facendo pois, é unha renovación, é unha adaptación e é unha mellora nos polígonos industriales destos concellos, cun investimento público por parte da Xunta de Galicia de 306.000 euros e que supón, sobre todo, pois, melloras en canto á seguridade dos polígonos industriais, melloras á reforma de firme viario, melloras a adaptación e sobre todo tamén as necesidades que poida haber de saneamento ou abastecemento ou seguridade nestes polígonos. Esta é unha orden que leva funcionando 4 anos e en donde nesta comarca vai a deixar neste momento 306.000 euros que é cofinanciada tamén nun 20% por parte dos concellos. Ademais, lembrou que a partir de mediados de xullo se comezará a clausurar os 6 obradoiros de emprego, que formaron en 2018 a 108 persoas cunha achega de 1,4 millóns de euros, e adiantou que dentro dunhas semanas se resolverá a convocatoria destes talleres para o ano que ven. No encontro tamén se analizaron as obras forestais realizadas pola Consellería de Medio Rural, que supoñen un investimento de 2,8 millóns de euros na comarca en camiños, peches, limpezas, incluídos os 499.000 euros de actuacións de emerxencia polo incendio de Rianxo do Odro, e se valoraron os máis de 1,5 millón de euros que se repartiron para plans de mellora, incorporación de mozos e axudas a pequenas explotacións no 2018, xa que estes días se pechou o prazo para as solicitudes deste ano e se están neste momento analizando as solicitudes. A Consellería do Mar tamén está traballando en importantes proxectos, despois de visitar hai uns días a mellora dos peiraos de Portosín e Porto do Son, onde se está a levar a cabo un investimento de 750.000 euros. O Vídeo Rodeiro destacou tamén que levarán a cabo a remodelación da fachada marítima de Ribeira cun investimento de 580.000 euros e a pasarela do peirao de Noia cunha achega que supera os 200.000 euros. Tamén se analizaron o estado de proxectos que xa están aprobados para realizar este ano, coas achegas da Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, que deixarán na comarca, entre as ordes de infraestructuras e o Fondo de Compensación Ambiental, 737.000 euros para 16 obras.